A máquina automática de recheo de escabeche usa os polipastos para levantar materiais, aforrando o custo laboral e a seguridade. Adecuado para todo tipo de gránulos e materiais sólidos. Os materiais flexibles da máquina pódense seleccionar segundo os materiais do produto. Os equipos de recheo de tipo rotatorio melloran a capacidade da máquina. Máquina de recheo de líquidos apta para todo tipo de líquidos con boa fluidez, como zume puro, aceite de freos, etc. A boquilla de recheo pódese personalizar segundo a demanda de produción do cliente. O servocontrol da máquina automática de selado de latas fai que o equipo funcione máis seguro, máis estable e máis intelixente. A etiquetaxe da máquina de etiquetado do corpo de latas adopta o método de botella da abrazadera de cilindro. A etiquetaxe está controlada por un motor paso a paso, que garante que a velocidade de etiquetado estea sincronizada coa velocidade do rolo da botella.